Primeiro, moi bons días e darvos as gracias por asistir a esta rolda de prensa. En principio, o que queríamos hoxe dar a coñecer basicamente é que, como sabedes, fai uns días aprobaron os orzamentos desta Diputación e no que é competencia da área de servicios sociales pasamos de ter no ano 2017 un total de 8.486.000 euros a ter de inicio 10.914.534 euros. A maiores, a esta cantidade de 10 millóns seránse incrementando durante a anualidade novas partidas dos remanentes. Isto, así, un pouco de forma xenérica. O que hoxe queremos tratar, expoñervos, é que a raíz dos análisis que fixemos dos datos do ano 2017, primeiro, demos conta que, en primeiro lugar, contemplábase, tiñamos que contemplar a posibilidade de que todos os concellos tuveran acceso a ter un técnico auxiliar administrativo. Nos consideramos que a política non se pode facer só con palabras, senón que hai que demostrar sobre o territorio que queremos nun servicio social comunitario. Polo tanto, ter os técnicos de servicios sociais adicados a ser meros axentes administrativos era unha perda de unha calidad dun recurso que xa estábamos pagando de xeito directo por outra partida. Entón, darlle a todos os concellos a opción de ter un auxiliar administrativo tanto a tempo parcial ou total, se un o consideran eles máis axeitado, é un recurso que lles vai a deixar máis disponibilidade de tempo aos técnicos que se dedican a tratar personalmente a xente que precisa consultar e que hai que asesorar para logo tomar decisións ao respecto das cousas que eles lle plantexan aos concellos.